9 meses despois da entrada en servizo da ambulancia medicalizada para o Salnés, o equipamento deixa a base do Hospital Comarcal para trasladarse a Portonovo. O cambio foi anunciado onte e farase efectivo mañá, coa previsión de manterse durante todo o verán. Esta ambulancia funcionaba 24 horas. No seu lugar, a comarca contará con outra que cubrirá únicamente 12 horas diarias. Dende a CIGA denuncian que o cambio non atende a razóns médicas e critican que a Xunta agardara a pasar as eleccións para facer pública a decisión, algo que tamén apuntan dende o BNG. É unha burla ao electorado que se apoiou e ao que non nos apoiou, porque ninguén agardaba eso, non? Entón, bueno, o único que se pode facer é unha crítica clara, porque o caso da ambulancia medicalizada creo que se argumentou moito aquí, que tiña moito sentido, moito peso facelo, e entón que, bueno, que cando non se fai é porque realmente hai outros obxectivos na Xunta de Galicia e o Partido Popular que non teñen nada que ver co reforzo dos servizos públicos. Non só dende o BNG critican con dureza a decisión do Sergas. Formacións como Somos Cambados ou o Partido Socialista coinciden en sinalar que se trata dun recorte máis en sanidade. A ambulancia non solicitáramos que, como en Vilagarcía, se tiñan a base do hospital, que viñera para Cambados, para ter aquí pois ese apoio que o cal non contábamos, e, bueno, díxenos que non, que tiña que estar en Vilagarcía, que era a súa base. Bueno, pois, se ora resulta que pasan as eleccións e a mandamos para Sanxenxo. En fin, que eu creo que lle debería pedir explicacións ao Sergas, a ver que vos din ao respecto. É un claro exemplo do refrán este que digue desvestir a un santo para vestir outro. O que se está deixando é unha comarca como a comarca do Salnés, sen esa atención da ambulancia medicalizada, cando nós tamén incrementamos a población, a mellor non ata o número de Sanxenxo, pero ademais os traslados, que son a hospitais completamente diferentes, no noso caso Salnés e Sanxenxo a Pontevedra, pois nos deixan totalmente desamparados ante calquer tipo de situación grave que se nos poda producir. Dende a CIGA recordan que en anos anteriores a Consellería de Sanidade reforzaba o transporte sanitario na área de Pontevedra, poñendo unha ambulancia medicalizada a maiores en Sanxenxo.